Bueno, boas tardes a todos. Boas tardes, Enrique, que estás por aí atrás, ahora che dou a entrada. Boas tardes a todos os asistentes. Comeza aquí con este relatorio o primeiro desta semana, sobre a campaña A Semana do Vacún de Carne Ecolóxica de Galicia. É unha campaña impulsada dende o Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica de Galicia, CREGA, que ten como objetivo dar a coñecer e impulsar o sector de vacún de carne ecolóxica en Galicia. Houve outras campañas que fixemos anteriormente. Esta, pois, céntrase basicamente en eso, en promocionar, impulsar o sector da carne ecolóxica de aquí de Galicia. Entón, este relatorio é o primeiro dos 5 que van a ter lugar ao largo desta semana, desde este día 23 hasta o venres 27 de agosto deste 2021. Comezamos con un produtor e pretendemos que coa charla de hoxe de Enrique Gutiérrez, igual que co resto que queda na semana, pois estes relatorios sirvan de alguna maneira para dar a coñecer as características singulares desta carne, de calidade e de reporte saudable, que as máximas garantías e beneficio para o medio rural e o medio ambiente galego. Entonces, que mellor que empezar, pois eso, con un produtor, como o caso de Enrique Gutiérrez, que estivo aquí dende o comezo, producindo carne de vacún. Vai a contar ahora, e isto funciona así, vamos a dar lugar á entrada dun vídeo que gravamos estos días de atrás con Enrique, son 5 minutos, pouco máis. E logo pasamos á sección de preguntas a través de algúns medios cos que fixemos promoción, pois, bueno, xa houve algunha pregunta por aí e a parte da xente que este conectada pode facer as preguntas a través do chat e eu vou ya trasladando a Enrique. Entón, Enrique, se che parece, vou a darlle entrada ao vídeo e vémolo, o que xa gravamos estes días de atrás, e logo empezamos ca sección de preguntas. Entón, nada, imos alá, vou subir ahora un momentiño o que é o vídeo. Vamos a subir este vídeo ahora mismo. Bos días, me chamo Enrique Gutiérrez Vázquez e sou gandeiro de vacún de carne ecolóxico dende o ano 2000. Teño unha explotación en Boimorto que consta de 15 hectáreas e 12 animais, que son de distintas razas. E teño outra explotación en Lugo que ten 18 animais da raza rubia galega en 18 hectáreas. As instalacións son moi básicas, porque os animais están no pasto sempre, todo o ano. Só é necesario unha corte onde acabar de rematar os becerros o seu proceso de cebo, que é o último tercio da súa vida. A partir dos 7 meses ata os 10 meses de vida están encerrados comendo cereais ecolóxicos máis erva seca ecolóxica. E o resto do tempo, tanto as nais como os fillos están no pasto. Os becerros mamando leite ininterrumpidamente, complementando co forraxe que podan ir comendo e con cereais que lles meto nunha tolva selectiva para que vayan xa aprendendo a que comer o cereal. En cuanto a razas, a explotación de Lugo ten todo vaca da raza rubia galega. E aquí en Boimorto eu empecé no ano 2000 con cachenes. E pouco a pouco fonos quitando, buscando unha raza máis productiva, e ahora mesmo teño asturiana da montaña, limiás, gallowais, flevis e charolesas. E teño un semental da raza charolesa para todas. E en Lugo facemos inseminación artificial, que as vacas rubias galegas. O abonado son as propias deyeccións dos animais, máis o esterco da corte dos becerros. Non existen os purís nesta explotación. O manexo dos pastos é pastoreo rotacional. Levanse as vacas a un prado, cando non haxe comida van para outro. Todas as fincas teñen agua, todas as fincas están pechadas. E o único problema que temos é a escasez de pastos en agosto, setembro e en xaneiro, febreiro. O resto do ano están comendo erva que eles mesmos facen. E cando non hai xa comida, pois complementamos con bolos de silo ou bolos de erva seca. Os animais, a estar no manexo extensivo, son moito máis resistentes a enfermidades. Non hai casos aquí de becerros que collan neumonía, nin diarrea, nin onfalitis.
son animales moito máis duros. Os problemas sanitarios, os estar os animales fora, acabáronse. Na finca de Boi Morto, a reproducción é con un boi da raza charolesa. Eu intento ter apartadas as novillas para que non as pille o toro. Entón, as teño separadas hasta que teñan 15 meses. Na explotación de Lugo, de Rubia Galega, aí facemos inseminación artificial. Entón, cando a vaca está en celo, pois a insemino. Co tipo de manexo que temos, apenas hai enfermedades. Entón, o único que fai falta é ter unha manga de saneamiento para cando veñan as campañas, pois facería a proba de tuberculina e colleríamos 3 sangre para a brucelose. E aproveitamos ese mismo día para que veña a veterinaria da ADS a coller mostras para ela, para determinar IBR e BBD para a tuberculose. A xestión de residuos, hai 2 tipos de residuos. Pois un son os plásticos procedentes dos bolos de silo, que o xunto e ven o Concello de Boi Morto por eles. E os outros residuos que podían ser purín son inexistentes, pero hai esterco da corte dos becerros que se aplica como abono nas propias fincas de explotación. Eu estou convencido de traballar en ecolóxico. Eu non tendría animais de outra maneira que non fora ecolóxico, porque me gusta ter animais rústicos que sean capaces de aproveitar os recursos que dá o terreno sin traer insumos de fora, porque o único que se trae de fora é o cereal, que aquí non se dá, pero tanto a erva seca como o silo proceden das propias fincas nosas. Razas rústicas é imprescindible telas. Empecé con cachenas, que agora non hai, pero teño asturianas da montaña, teño limiás, teño galoways, teño charolesas, que son animais que poden estar fora todo o ano sin problema ningún. Estamos respetando o medio ambiente, cuidando a flora diversa. Por exemplo, nesta parcela hai estrugas, hai cardos, hai fieitos, hai silvas, hai asfodelus, hai senecios, que en outras fincas non habría nada deso, porque usarían herbicidas e só quedaría erva. Aquí hai de todo. Promocionando as razas autóctonas, pois estamos tamén conservando un patrimonio xenético que está en peligro de extinción. Aquí os animais están sempre fora, pero iso non quere decir que estén abandonados. Eu veño velos todos os días, os animais teñen abrigo, teñen sombra, teñen agua, teñen comida, as vacas están bonitas, pois é ese objetivo da agricultura ecolóxica, que o animal está en alto grado de bienestar animal e non está abandonado. En canto á comercialización, no ano 2000, que tiña poucos animais, pois conseguí vender por mención de venta directa a particulares a miña produción. Despois apareceu a cooperativa Soaniña, que axudoume a comercializar os xatos, pero desgraciadamente desapareceu esa cooperativa. Teño sorte de comercializar este produto gracias a que o consumidor está concienciado en consumir un produto de calidade, ecolóxico e respetuoso co medio ambiente. Hola, que tal, Enrique? Bueno, xa viche que emitimos aí ese vídeo donde máis ou menos comentabas de onde ves e quen és, de alguma maneira, e que é o que tes dúas explotacións, unha provincia en Coruña, en Boi Morto, e outra explotación ali en Lugo. Non sei se algo que che acorde que queiras comentar antes de empezar co que a roda de preguntas. Si queres comentar algo, se che acorda algo. Hola, boas tardes, Rafa. Pois moitas gracias ao CREEGA, moitas gracias a Agronovo por invitarme a participar nesta serie de conferencias. Bueno, estou a disposición de vos para que me preguntedes o que irades. Nada, comentar que, a parte de gandeiro, son veterinario, levo aquí moi morto 20 anos, e empecé con 4 cachenas, nada máis, nunha finca de 2 hectáreas da miña propiedade. E según se iban xubilando nos veciños, fui incorporando parcelas hasta chegar a unas 15 ou 16 hectáreas, aquí todas na parroquia de Arceo, en Boi Morto. E hai 3 anos se xubilou a miña sogra en Lugo e pasou a explotación ao meu nome. E atendo as 2 explotacións. Aquí eu só e alá en Lugo con axuda da muller e máis do meu cuñado. Nada, preguntadme o que querades, que estou a vosa disposición. Pois empezamos, se che parece xa aquí que a primeira pregunta que temos, que di algo así, Nerea, a ver, que inconvenientes lleves a produción de carne ecolóxico? Bueno, estou supoñendo que lleves xa inconvenientes.
A ver, eu con 20 non lle vexo ningún. Habrá xente convencional que dice, hostia, non me deixan botar herbicida, non podo botar purín nos porcos. Eu non vexo inconveniente ningún. Se a persona está concienciada de producir ecolóxico, non hai ningún problema. Os que ven de convencional teñen que pasar o chip de que hai que cuidar o medio ambiente. E eu, como non teño ese problema de pasar de convencional a ecolóxico, porque eu empecé de cero xa en ecolóxico, inconveniente non vexo ningún. Que o animal produce menos? É mentira. Nos decían todos, en Lugo os becerros do país, xa verás que os estés ecolóxico van a pesar menos. Pesan o mismo, porque están tomando leite das nais hasta os 7 ou 8 meses. E despois non é pasar do leite xa ao pienso, porque xa están fora sempre comendo pienso ecolóxico nas tolvas selectivas. O destete non é traumático. Entonces os becerros pesan o mismo que é convencional. Que o pienso é un poquinho máis caro, é máis caro, pero tamén hai un beneficio tamén no precio do becerro cando vendemos, que tamén é un poquinho máis alto que o convencional. O sea, en convintes, para mí, como produtor, non vexo ningún estar en ecolóxico. Ben, temos aquí outra pregunta máis que di o seguinte. Boas, como manexes o tema dos parásitos, tanto internos como externos? Vale, é unha boa pregunta. A ver, eu estou nun ADS, entonces a veterinaria da ADS, Isabel, pois ve periódicamente a tomar mostras dos animais, sobre todo mostras de feces. Entonces, según a parasitoloxía que se detecta nas feces, pois se pode aplicar un tratamento ou outro. Este ano, por exemplo, hai unha semana manifestoume que tiñamos paranfistomo, que é un parásito que está nas brañas, é parecido a fasciola, pero unha carga mínima. Entonces, é unha carga tan pequena que non fago nada. Deixo os animales que fagan a súa propia inmunidade e nada máis, non lle vou dar nada para o fistomo en si. Que podo facer para desparasitar? Cosas que están autorizadas, por exemplo, botarlle para as moscas, cipermetrina, pois boto para as moscas cando vexo que teño moitas moscas na cara. Para os parásitos internos, pois teño usado esas pedras que hai de Lambert que teñen xa produtos naturais, extractos de allo, pero como a carga de parásitos é mínima, eu prácticamente non fago nada contra os parásitos. Nada. Ben, outra que di, boas tardes, ao estar todo o día na finca, tes problemas de ataques de animais salvaxes, tes cans na finca? A ver, eu teño tamén ovellas e nas ovellas sí que me atacou o lobo. Nas vacas, gracias a Dios, non. As vacas deféndense. Antes, cando tiña cachenas, era imposible que se metera o lobo. Ahora teño alguna vaca aquí en Lugo sin cornos, as Flebis e as Galloway non teñen cornos, pero deféndense ben. E en Lugo son rubias galegas e tamén, atendo animales que se defendan, ainda que hai lobo na zona, atacan as ovellas, pero aquí as vacas non se atacan. Gracias a Dios, non teñen problemas. E as ovellas teño un mastín con elas, para que non veña o lobo. Pero as vacas non teñen mastín, non. Aquí hai outra pregunta que di que cereais lle das ti aos animais? Bueno, esa é unha boa pregunta, porque aquí non somos capaces de producir cereal. Producimos o forraxe, erva seca, xilo, e o cereal compramos xeralmente a Campo Astur, unha mezcla que hai xa para cebar os becerros, con cebada, con millo, con chícharos, con agua de soya, ecolóxico, e é o que lle damos. En principio usábamos o pienso compuesto en peles, granulado, pero me parece que se aproveita mellor en grau e ten menos proceso químico a hora de facer o pienso. Non hai tanto calor, non hai o agregado de melazas, e parece como se fora máis natural, dalle o pienso tipo fariña, pero, bueno, sempre ecolóxico. E teño a disposición al límite, os becerros desde que teñen 2 meses hasta que se manda para o matadoiro con 10 meses, teño al límite sempre. Ben, a seguir por orde. Por que en Lugo faz inseminación artificial e en Boimorto non? A ver, é por tema de manexo. Vale, se ti tes un toro con todo o rebaño, tes que ter as novillas separadas. Se non, o toro vai pillar as novillas de 8, 9, 10 meses antes de tempo e vais ter problemas. Aquí teño facilidade, teño varias fincas, entón teño as novillas separadas. E logo prácticamente temos unha parcela sola e é moi difícil telas separadas. Entón é máis por eso, por tema de manexo. Máis cómodo, sin dúbida, é ter o touro.
A parte detecta vacas con un celo moi pequeno e as empreña. E para a inseminación artificial hai que estar moi atentos porque algúns celos pasan desapercibidos. Entón, claro, se a vaca tarda moito entre parto e parto, pois non trae unha cría cada ano. Entón, para mí é moito máis cómodo, tendo maneira de separar as novillas, ter un semental. Aquí, no meu caso, moi morto, teño un charolés que pilla todas, menos as primerizas. Que primerizas as insemino ca propia raza, pois as casinas con casino, as flevis con flevi, e despois, a partir do segundo parto, vai o toro charolés para todas. Ningún problema de parto, absolutamente ningún. Vale. Outra pregunta máis, con que ou con cal das razas que tes o tes máis beneficio? A ver, eu empecé con cachenas, empecé con 4 no ano 2000 e cheguei a ter 22, aí polo ano 2010, cheguei a ter 22 cachenas. Tiña problemas de fugas, as vacas escapaban cando lles daba gana, parían todas ben, e foi un cambio de raza, máis que nada polo manexo, para que non tuvera ese problema de que me chamaban os veciños que tiñan as vacas fora e tal, que era un problema moi grande. Entonces, cando vendín o boi cacheno, empecé a inseminar as cachenas con varias razas distintas. Pois esta voulle poñer, porque eu sou veterinario e insemino as vacas, non? Pois esta vou inseminar con limusín, esta con charolés, esta con raza inra, esta con rubio gallego. Estudiei os becerros todos. E o que máis me gustou foi o que saliu da cachena por charolés. Entonces, desfíxeme todo o cacheno e tiña o boi charolés con elas. Que pasou? Que en vez de ter becerros de 100 kilos, que eran os cachenos legítimos con 10 meses, empecé a ter becerros de 150 kilos. Pero as cachenas seguían sendo cachenas, seguían escapando igual. Entonces, quitei as cachenas e agora xa non teño ninguna. Non digo gracias a Dios, pero bueno, polo menos estou tranquilo que non me escapan. E as vacas que teño agora é imposible que escapen. Son vacas tranquilas que están aquí, e mañá siguen aquí, e pasado mañá siguen aquí. Non mudan de finca sin que as mude eu a propósito. Dixen, bueno, pois xa que teño o boi charolés, vou incorporar vacas tamén charolesas. Comprei a un amigo, a Rubén de Samos, Xubén cas charolesas, perdón, xa me están parindo. E encantado cas charolesas, ca súa docilidade. Son animales que chegas ao prado sin comida e as acariñas a todas. Tócalas no ubre, tócalles na cabeza, e o que quero eu, animales que sean dóciles. E para cambiar de finca, tanto as flevis, como as casinas, como as charolesas, collo un poquinho de fariña nun caldeiro, digo, toma ben, e ven tras miña hasta Roma, sin problema ningún. E cando hai moita erva nas cunetas, se poñen a pacer as cunetas e non andan. Entón, teño o Border Collie, teño a Mirk, que ven detrás delas, falándolles, porque senón non andan. Se poñen a pacer e non andan. Pero, bueno, basicamente cambiei de raza polo manexo. E canto máis cárnico o animal, máis grande, máis carniceiro, máis tranquilo é, penso eu. Ben, outra pregunta, si actualmente fas venta directa ou a fas a través de algunha cooperativa? Bueno, algunha cooperativa, ou mellor non sei se hai algún outro sistema. Vale, é unha boa pregunta, Rafa, gracias por preguntarme. Cando empecé con 4 vacas era facilísimo vender a carne, porque 4 particulares atopas calquer produtor. Despois xa fui incorporando, xa te dixen, hasta 22 cachenas e xa non daba vendido a carne particulares. Entón, existía unha cooperativa en Ferrol, a cooperativa Xoniña, un saúdo para o Xan, que me compraban os becerros todos, pero a cooperativa ese por mala sorte, por desapareceu, e tuve que buscar má vida, como todos os produtores de carne. E gracias a Biocop, que me quitou moitísimos becerros para os seus clientes, e gracias a tamén ao matadero Frisa, por mención de Coren, pois son os que me quitaron os becerros. Bueno, claro, para vender un becerro para un matadeiro, pois hai que ter unha exigencia de grasa, queren que o becerro pese 200 kilos, que teña un 3 de grasa, aparte, claro, de ser ecolóxico, de ser criado como quere o Craega, non? Entonces, para algunhas razas como o cacheno en ecolóxico tamén iba a ter dificultades, porque algúns mataderos non che queren o cacheno, queren que teña o animal máis kilos, para que sea rendible para a cadena de sacrificio, de que cubra costes, ten que ter un becerro mínimo de kilos. Como estou vendendo ahora. O matadero de Frisa exíxeme tamén que sea ternera gallega suprema, e iso vou ter algún inconveniente con as que non son do país, non? Cas charolesas ou cas flevis, pero bueno, as rubes gallegas e as casinas e as liviás entrame por ternera gallega suprema tamén. Entón, teñemos os dous sellos, ternera gallega suprema
E aparte, o sello de ecolóxico. Temos os dous sellos de calidade. Ben, isto non sei se había unha pregunta anteriormente, si o tema dos parásitos... Sí, xa está Nada, contestado. se está contestado. O que é o remate dos xatos, cantos gramos de cereal por kilo canal ves utilizando? Uf, é unha pregunta moi complicada. Eu podo che dicir máis ou menos que un becerro está comendo pienso desde os 2 meses hasta os 10, entón é imposible medilo, porque hai varios becerros comendo. Hai un que ten un mes, que xa empeza a comer, outro que ten 5 que está a punto xa de xa deixar de mamar, pero ainda mama, entón non che dou dito a cantidade. É imposible mensurar eso o que come un becerro. O que che digo fijo que o becerro toma leite da nai hasta os 7 meses. E algúns becerros de Lugo ainda con 7 meses están encerrados e traemos a nai para corte para que mamen casi hasta o día que marchen para o matadeiro. Non che sei dicir o que come. Podo che dicir máis ou menos un becerro que está no cebadeiro, pois pode comer 5 kilos de cereal ecolóxico, erva seca a discreción, non lle damos xilo aos becerros que estamos cebando para que non colla a carne esa típica fama de que se pon negra por comer xilo, pois non come erva seca e cereais ecolóxicos. Comen os becerros cando están a punto de rematar o cebo. Intentamos que vayan con 3 de grasa, o sea, que non vayan obesos, pero que non vayan tampouco nos osos, que vayan ben. Porque a carne, se ten un poquinho de grasa, pois tamén se conserva moito mellor. Ten mellor presencia tamén para o carniceiro e para todos. Vale, Rafa. Ben, di por aquí iría se nas fincas da explotación que o que lle engades, perdón, as fincas da explotación engadeslle algo máis que esterco? Nada, un ano pois encalamos, que está permitido polo CREGA, o ano pasado compramos abono de aviporto en peles tamén, aquí en Boimorto incorporei tamén esterco de galiña ecolóxica, pero bueno, eso según vas vendo as necesidades, según como xa o ano, se xa o ano incorpores máis ou menos abono. Aquí esterco producimos moi pouquiño, porque o esterco dos becerros, un becerro que está 2 meses na corte, pouco esterco fai, pero ese esterco todo incorporamos na terra. Tamén temos horta, teño horta en Lugo, pois tamén moito esterco vai para a horta. Non incorporamos nada máis que prácticamente do que se produce na explotación. Ben, outra pregunta que temos por aquí. Ti como faz para destetar as crías se é que están todo o día cas nais? Bueno, pois aí tamén é unha pregunta porque o manexo é difícil, Ti cando lle quitas un becerro a nai ponse nerviosa e está berrando durante unha semana. Pois esa semana que está a nai berrando, pois intentamos que levala para a corte, botarlle o becerro, hasta que vexamos que a vaca non ten ubre, e ten que ser así, pouco a pouco, non é non é de golpe, é transitorio. Eso en Lugo, e en Boimorto, pois, encerro os becerros e as vacas teño as cerquiña durante uns días para que se acostumbren a velos. Porque se mete pasado unha vez, deixar os becerros na corte, cambiar as vacas ese día e o día seguinte aparecen as vacas berrando como tolas. Teñen moita afinidade ás súas crías. O instinto maternal é grandísimo. Entón, o destete realmente é unha semana, 2 semanas, un mes, complicado para o manexo dos becerros e as vacas, porque elas queren seguir dando leite, os becerros berran ca fame, e ten que ser pouco a pouco, xa te digo. Pois un día sí, un día non de golpe. E non hai problema, non ten ningún problema de mamitis ni nada polo destete. Antes de pasar a seguinte pregunta, con respecto a isto, algo que se me está vindo así a cabeza, que claro, comentabas antes que estabas facendo probas con distintas razas, bueno, se habías pasado pola cachena, non sei se o tema este de separar as crías das nais atopas diferencias notables entre razas ou non? Sí, canto máis rústica, máis primitiva a raza, máis instinto maternal. Para min é moito máis difícil desetar unha cachena que non desetar unha flebi, por exemplo. É clarísimo. Se entra o lobo, as cachenas fan un círculo, as crías no medio para defenderse, e as vianesas e as caldelás. Entonces, sí, efectivamente, canto máis rústica, canto máis morena no noroeste unha raza, como xa che digo, máis difícil é o destete, porque queren escapar do prado para volver a xunto a cría. É así, é a naturaleza, que é sabia. E con que frecuencia cambias os animais de prado? Outra pregunta que temos por aquí. Bien, pois mira, en Lugo temos todas as vacas nunha finca grande que dividimos en 3 e vámonos rotando, igual que en Boimorto, cando non hai comida.
En Boimorto teño fincas pequeniñas, teño 15 hectáreas, pero 5 fincas pequenas ou así. Entonces, todas teñen agua, todas teñen pasto, se non teñen pasto, ten bolo de erva seca ou silo, entonces, prácticamente pacen todo o ano. Eu xa vas calculando, oye, meto aquí as vacas esta semana, dentro de 15 días, pois van para esta outra, e vou na rotando. Teño un manexo rotacional que vou polas pistas de Boimorto, daqui da miña parroquia, que é Arceo, a miña aldea é Arosa e Santarandel, e Fornes e os Campos, que aquí toda a periferia daqui da miña casa, en Boimorto, as levo pola pista, as vacas, oye, pois están un mes en cada finca, sin problema ningún. E cando vexo que xa non se chega comida, van para outra. E aquí hai dos períodos grandes de que non hai comida. Un é agora, que é agosto, setembro, que non hai prácticamente pasto, depois xa volve a haber pasto outubro, novembro, decembro, e a finais de decembro, no Nadal, xaneiro, febreiro, xa polo frío, xa non hai comida, pois outra vez hai que volver a erva seca e asilo. A finais de febreiro, marzo, xa empeza outra vez a primavera e outra vez o pasto, pero as vacas nunca están encerradas, nunca van para corte. Sempre que están no prado, están comendo forraxe conservado. Ben, temos outra pregunta aquí de Alberto que di notas diferencia de consumo das vacas ecolóxicas con respecto ás non ecolóxicas? Non, porque o manexo que facía, por exemplo, a miña sogra antes de meterse en ecolóxico, pois era prácticamente como ahora, que a única sabedade que os becerros iban todos os días a corte. O consumo, non che come máis a vaca por ecolóxico, nin se come menos. O que hai que, bueno, producir de outra maneira, non? Respetando o medio ambiente, non botar herbicidas, non botar abonos nitroxinados de síntesis. Entonces, o que teña vacas de carne, producir en ecolóxico é moi doado, porque cambiando un par de cousiñas, calquera vaca de carne que está facendo, prácticamente está en ecolóxico, pero hai que facer as cousas como hai que facelas. Ben, hai outra pregunta aquí de Jesús que pregunta sobre o prezo ao que se vende o kilo de carne en ecolóxico. Bueno, non sei se incluso queres comentar se este prezo é algo máis ou menos unha media ou a mellor varía moito en ecolóxico igual que pode variar en convencional ao largo do ano ou é algo máis estable? A ver, eu te podo dicir o prezo que paga a min, eu o prezo que cobra o carniceiro que vende a carne ecolóxica non che sei dicir. En ecolóxico, bueno, estamos vendendo 4,80, entre 4,80 e 5 máis IVA. Vale, ese é o precio que hai, un 4,80 é un becerro que non sea moi redondiño, e 5 un becerro que teña máis formas. En convencional, pois, ainda que sea ternera gallega suprema, non chega a esos precios, andará a 4,50, 4,40 euros kilo de canal, estamos falando. Vale, entonces o precio ecolóxico é un poquinho por enriba de ternera gallega suprema. Vale, pero tamén o cereal ecolóxico tamén é un poquinho máis caro que o cereal que dá unha persona que teña ternera gallega suprema e non está en ecolóxico. Entón, máis ou menos unha cousa compensa pola outra. Ben, outra pregunta fai de novo a Abel, que pregunta que tipo de pastoreo faz, PRV, regenerativo, puntos suspensivos? Bien, a ver, eu como son veterinario teño que facer máis actividades que de gandeiro, non teño tempo de mover o pastor 3 veces ao día, como fan o pastoreo regenerativo, non? Que eu me gustaría facelo. Eu o que fago é meter as vacas 15 días nunha finca, que este ben pacida, e leválas para outra. E esa finca deixala descansarse cada 4 ou 5 meses hasta que vou ter pasto. Pastoreo regenerativo de altas cargas gandeiras intensivas moi pouco tempo, eso sería o ideal. Pero para eso hai que dispoñer moito tempo. E teño clientes que o fan, e o fan moi ben. Pero eu por ahora non dispoño ese tempo. Cando me xubile de veterinario e quede só de gandeiro, aí farei así. Pero por ahora non podo. Ben, creo que polo hora non hai así máis preguntas novas. Bien. Eu tiña por aquí algo que se me acordaba antes, o tema dos parásitos, medicamentos e tal. Sí. Comentache as limitacións que tiñas en o que podías ter en ecolóxico con respecto ao convencional. Bueno, se dixeche que o tema dos parasitos tampouco non era un problema especial, pero non sei no que o resto das enfermidades. A ver, o CREGA permítenos despastar as vacas. Pasa que, como ben sabedes, cando un animal se trata ecolóxico, hai que doblar o período de supresión. Se, por exemplo, doi albendazol a vaca
pola boca baixa, pola esparcitala, e a supresión son 14 días, que pon no prospecto, en ecolóxico, pois temos o doble, pois temos 28 días. Vale, teño desparasitado con albendazol, teño desparasitado con ivermectina purón, tamén, por enriba do lombo, que a mellor a supresión son 28 días, pois en ecolóxico é o doble. Pero como as cargas parasitarias aquí na minha explotación son mínimas, pois non lle boto nada. E xa che comentei antes que había unhas pedras que desas de lamber, que se poñen a libre disposición das vacas, que xa tamén axudan a repeler os insectos e a repeler os parásitos, porque teñen extractos de plantas. Outras enfermidades, pois, es que prácticamente nace un becerro, nin lle boto spray no ombligo, non lle fago nada. As vacas acaban de parir e xa enseguida botan a placenta, e non se quedan con ela colgada, nin collen metrite. Os becerros vexo que non teñen neumonías, que non teñen diarreas, es que non hai patoloxías. Estando en ecolóxico o animal, que patoloxías vai ter? Non hai carga infecciosa. O animal se deita na erva, non se deita nunha corte que está toda manchada de caca, non, todo máis limpo. Entonces, patoloxías prácticamente cero. É a verdade. Ben, hai unha última pregunta de Mónica que di que axudas tes por estar en ecolóxico? A ver, realmente hai que dicir a verdade, ecolóxico, pois a administración non se axuda. E podo dicir que cobramos uns 300 euros por hectárea, por cada finca que este incluída en ecolóxico. Eso non ten nada que ver ca PAC. A PAC veño cobrando máis ou menos sobre 100 euros por hectárea, porque teño as parcelas da región 703, e cobro eso, 100 por hectárea, máis ou menos 95 por cada UGM, que unha vaca é unha UGM, 95 euros por cada vaca cada ano, xa digo, 300 euros por hectárea por axudas agroambientais de ecolóxico. Podía coller máis axudas, sí, por raza autóctona, se tuveras cachenas como as tiña, pero para mí particularmente non me interesa ter cachenas, porque estou pagando moitos alquileres aquí na zona de Boimorto, e as vacas cachenas interesan telas nun sitio de monte, entre comillas, malo, que non pagas alquileres. Aquí nesta zona hai moita competencia para coller as fincas e me interesa ter vacas que produzcan. Entón, eu desprecio xa as axudas en ecolóxico, perdón, por razas autóctonas. En ecolóxico, pois, son as que collo, e axudan moito a pagar os alugueres, porque se non houbera esas axudas, costaría moito vendendo os becerros e pagar alugueres aquí no Concello de Boimorto, que é un dos máis caros de Galicia. Estamos pagando hectárea pois 300, 400 euros hectárea anualmente de aluguer, que é un precio moi caro. Temos aquí unha última pregunta que temos por outra vía que di así: aconsellas aos gandeiros pasarse a ecolóxico ou non? A ver, se o gandeiro está concienciado co medio ambiente, eu aconsello. Se o que quere decir, vou meter ecolóxico que vanme pagar máis o leite, vou meter ecolóxico que cobro máis polo becerro. Non. Ti tes que meter ecolóxico se estás concienciado. Polos cartos non te metas en ecolóxico. Eso é fracasar. Entonces, eu teño un cliente que llevou a atender as vacas en ecolóxico. Teño en Dormeal, teño en Cesuras, e están encantados, porque xente que está concienciada, pero se non está concienciado, que sigan producindo en convencional, porque se non van fracasar. Unha pregunta aquí de Fran que di que propondías para fomentar que a xente se enganche ao ecolóxico? O consumidor, para que o consumidor se enganche ao ecolóxico, pois salir para o campo e ver producións ecolóxicas, ver como están as vacas na miña explotación, ou a dos clientes que te estou dicindo ahora, que vexan como as vacas teñen bienestar, que os becerros nosos están no prado, só se encerran pois 2 meses da súa vida, pero son cortes que están estradas, que están limpas, que non están en parrillas no cemento. Se o consumidor ve como producimos, xa se enamora da produción ecolóxica, que non ten nada que ver con un cebadeiro convencional, que están os becerros apretados, que tomaron leite artificial, que nunca viron as súas nais, se destetan enseguida, se descalostran da nai con un día de vida e xa van para o cebadeiro prácticamente. Ecolóxico non é eso. Entón, se o consumidor ten que pagar uns céntimos máis polo kilo de carne, eu penso que está ben pagado esa diferencia de precio.
Non sei, Enrique, se a pregunta viría mellor máis pola parte do produtor para engancharse ecolóxico. Non sei, digo eu porque tampouco non pon nada máis, pero por exemplo, se fora ese o caso, que o que verías ti, non sei se é unha cousa de axudas ou de prezo ou de... Xa che digo, se un produtor convencional que metes en ecolóxico, pois tendrá que ponerse en contacto con Crega, xa dicen como son as condicións para producir en ecolóxico, as axudas xa as acabo de dicir eu, son axudas para todos, pero ten que estar a xente moi concienciada, porque moita xente é moi amiga do herbicida. Non, es que se meto en ecolóxico non podo botar herbicida. Pois xa está, pois non podes meterte en ecolóxico. Ou se te metes en ecolóxico tendrás que convivir cas lavazas ou arrancalas co sacho, é o que hai. Es que se me meto en ecolóxico non podo botar 15-15-15. Bueno, pois non te metes en ecolóxico, ou se te metes, pois abona con esterco, non botes 15-15. Es que non se pode ter todo. Tes unha cousa, tes outra. E eu digo que se pode producir, sobre todo carne, en ecolóxico, con becerros que pesen kilos. Está comprobado. Se pode producir en ecolóxico leite ecolóxico moi ben vendida, vale, non vas ter unha vaca de mellor de 50 litros de leite en ecolóxico, pero tes vacas de 30 litros e vacas de leite que che van a vivir 10 anos, non como as convencionales que viven 3, 4 anos. Entón, sempre todo según como te plantexes a producción. Se pode producir leite e se pode producir carne ecolóxico e ganarlle cartos. Sí que se pode. Pois polo de agora non temos máis preguntas. Xa levamos un bo rato aquí falando deste tema da carne ecolóxica. Non sei se hai algo que queiras engadir, Enrique, se non, se te parece, finalizamos a transmisión. Mira, pon aí o meu correo electrónico e se algún que vexa este programa mañán ou pasado, cando enseña, que teña o meu correo e contacto con eles e explico, enseño a miña explotación tanto de Lugo como de Morto, a quen quera vela, a quen consumidor, a quen productor quera empezar. Aquí non se engaña nadie, isto é así, producir da forma máis natural posible, pero, cuidado, con bienestar animal, non é ter as vacas tiradas no monte, cobrar subvención e os animales flacos, non, aquí os animales están para ver, están bonitos, están ben cuidados, e nada máis. Calquera pregunta que queráis facerme, hoxe ou calquera día, pois aquí estou, moi morto e máis en Lugo. Pon, Rafa, porfa, o meu correo e nada máis, o que quirades de min. Perfecto, ese é o correo. Acabo de incorporarlo aí a pantalla, guti290971@gmail.com. Esa é a maneira de contactar aquí con Enrique. Mandadeslle un correo electrónico que vos responda e nada, pola miña parte nada máis, pues agradecerche, Enrique, que participaras co Crega hoxe nesta xornada e nada, a xente que vai a estar pendente para mañá, pues dicirlle que mañá temos a participación de Cayetana Peña, que é nutricionista dietista. Será mañá quen fale un pouco máis do que son as características en sí que diferencian a carne ecolóxica ao mellor con respecto de outras carnes e o que fai singular. E nada máis, pola nosa parte, pois nada, agradecerche a Enrique, a tua participación e todos os asistentes e nada, vémonos mañá desta hora ás 8 da tarde. Ali estaremos, Rafa, moitas gracias. Ata outra. Nada. Veña, boa tarde.